As residencias da Deputación homenaxearon os seus maiores no Día Internacional das Persoas de Idade, celebración designada polas Nacións Unidas hai 30 anos. É o noso Día dos Maiores, que gracias a Dios en esta residencia sempre nos llevamos maravillosamente todos. Conjaneamos e compartimos todos moi unidos todos. En Trabada, Ribadeo e Pol vivíronse momentos como estes que compartimos cos residentes da Fonsagrada. Xunto cos nosos compañeiros do resto das residencias fixemos un hashtag no que entre todos reflejamos un pouco cal é o noso lugar, por que somos tan importantes e por que debemos de seguir festexando este día. O hashtag é Somos Vellos ou Somos Vellas. Reflexo da unión entre os 4 centros de atención aos maiores e esta revista. Con esta revista o que conseguimos entre todos é que teñan un conocimiento de que hai máis xente pasando pola súa situación, facendo actividades diversas, dando ideas, proporcionando contos, diversión e, sobre todo, fomentar a lectura, que é moi importante para deterioro cognitivo, cognitivamente, funcionalmente. É unha forma de comunicación, sobre todo, e de expresión. Poemas, contos e adiviñanzas dos usuarios enchen as súas páxinas. Que causeliña será? Larga como unha soga e ten dentes como unha loba. É unha silva. É moi ben maquetado o decálogo dos dereitos dos maiores. 1. Ter un envellecimiento activo. 2. Ter tempo libre para ler ou para pasar algo ben. O número 1 da publicación saiu do prelo sen nome por votación e lexiránno entre todos. Tamén en grupo participaron na elaboración deste mapa, no que as súas fotos aparecen xunto aos lugares dos que proceden. Berta sinala San Tirso, o seu pobo natal. Este é un mural para reconocer nuestra historia. Ademais do baile con karaoke, xogaron o bingo marcando os números con fichas de cores. Outra das iniciativas tenta chegar aos maiores ao exterior sen moverse do centro. Para que todas esas persoas que queiran comunicarse ou enviarnos mensaxes de apoio e saber un pouco de nós, temos aberto unha dirección de correo electrónico onde nos poden mandar calquer tipo de carta. Na despedida, Moi ben, e doulle as gracias a ustedes tamén por vir, que é un orgullo para nós. convidáronnos volver a Siña.